que as familias puideran ter esas actividades organizadas directamente desde a Concellería de Educación, actividades de conciliación e actividades que permitisen conciliar a vida laboral, personal e familiar. Isto é fundamental no momento en que estamos a vivir nunha situación de crise económica, pero tamén cando, en moitos casos, as familias non poden atender durante o mes de xullo e durante as vacacións os seus fillos precisamente por ter que traballar.